aínda que a peaxe pois é algo onde o Ministerio de Fomento non se vai nin a manifestar, nin vai entrar a falar. De feito, que sería máis fácil? Eliminar unha peaxe ou anular un proxecto que estaba xa aprobado para que un concello quedase en paz con esa obra que destrozaba o noso municipio. Pois en aquel momento creo que o máis fácil sería sentarse con Audasa e chegar a un acordo, pero non é tan fácil como vostede pensa. Eu teño as explicacións ben recientes e nós non vamos a votar unha moción que está requete votada no ano 5, no ano 6 e no ano 7. É verdad que creo que unha falta de respeto a aquela corporación que tuvo que loitar, que tuvo que ir hasta Madrid, o Ministerio de Fomento, manifestarse. E sabe que pedíamos? A eliminación da peaxe. Esta é unha demanda que se deu traer aquí desde hai moito tempo. Me parece ben que haya tantas actas onde se recolla esas demandas, pero o problema é que a día de hoxe isto está sen resolver. Entón, polo feito de que se puxera durante varios anos a pleno esta demanda, se a día de hoxe seguimos con o mesmo problema, non temos que desistir, senón que temos que continuar con esta demanda. O que son datos objetivos é que a autovía de Mos nos últimos anos tivo máis de 1000 víctimas entre falecidos e accidentados. Por lo tanto, ante iso non se pode facer a vista gorda. Temos que buscar solucións. Se non hai presuposto para facer unha alternativa, unha autovía nova, o que temos que buscar é a solución óptima que, se non evite, polo menos reduza ao mínimo o número de víctimas. Esa solución pasa ahora mismo pola supresión da peaxe. O importante é ter vontade política. Se non se ten vontade política, xa non digo desde aquí, sino desde o Ministerio de Fomento, pois entón non facemos nada. Pero a obriga deste grupo municipal e a obriga da corporación municipal é loitar e, sobre todo, facerse oír para que esta demanda vaya adiante e para que se represente os veciños de Mos ante esta necesidade imperiosa. O que está en xogo é a seguridade e a integridade das persoas. Aquí se fala con absoluta discrecionalidade, como se fose un problema menor. Este é un problema gravísimo. Atenta ás vidas e a seguridade física das persoas. Entón, ainda que tuvera que vir todas as semanas, ainda que tuveran que vir os medios de prensa aquí todos os días para facerse eco destas noticias, non estaría de máis. Por lo menos para que chegase os oídos das persoas que teñen que tomar as medidas oportunas. Entón, simplemente por unha cuestión de respeto hacia as persoas, debemos tomar este asunto con maior seriedade. Que se poda completar técnicamente ou jurídicamente a moción, por suposto, pero aquí o que se pretende é levar adiante unha proposta política para que as persoas competentes tomen as medidas técnicas e jurídicas correspondentes, que non corresponde a este goberno, por suposto. Pero sí, o que temos que facer é facernos oír. Esa é a nosa obriga, a obriga de toda a corporación.